Ás veces, o comezo do curso non é sinónimo de ledicia, nin o reencontro cos compañeiros, algo tan agardado dende os últimos días do verán. Chámame Antón, teño 15 anos, vivo coa miña nai. Vai haber 2 anos que nos mudamos, 2 cursos que veño a este instituto. Antón, que? Outra vez tarde? Miña nai quedou dormido outra vez. 2 cursos que invento excusas todos os días pola mañán. Non sei cando empezou todo, e descoñezo tamén o motivo. Pero se estar no patio pola mañán é un inferno, estar na clase é como estar nunha batalla, na que nunca sabes con que arma vai atacar o inimigo. Nin por onde vai atacar. O timbre do recreo soa para min do mesmo xeito que as serías que anuncian os bombardeos nas pelis que ás veces nos poñen na clase de historia. Por iso ás veces estou só. Nin foi culpa miña que os meus pais non se entenderan e rifaran todo o día. Nin foi idea miña a de vir vivir aquí. Vivir, se isto se pode chamar vivir. Profesora, ¿puedo ir ao baño? Avancez, s'il vous plaît. Madame, je peux aller aux toilettes, s'il vous plaît? Allez. Ás veces refuxiábame nun lugar que creía impenetrable para as forzas do mal. Aínda que últimamente foron quen de perturbar a súa paz. Xa non son quen de disimular máis. A miña nai sospeita. A noite pasada preguntábame con insistencia: Antón, que che pasa? Que estou a facer mal? Dixo que hoxe iría ao instituto, agora vais enterar das miñas ausencias e dos retrasos á hora de entrar. Pepe, ¿podría ser Antón de segundo A? Está aquí súa nai. Vale, gracias. Como que non veo? Pero que está pasando aquí? Eu non sei que pasa, mamá. E ti non tes culpa de nada. Ti non podes ter a culpa de que esas bestas non me acepten. Pero todo vai rematar. Axiña. Xa. Escoito as túas voces berrando por min ao lonxe. Podo sentir os latexos acelerados do teu corazón. Pero teño que rematar con este pesadelo, do que sei que nunca vou despertar.
Moi ben, Antón. Fran. Fran, moi ben, senta. O voso compañeiro Fran ven de facer un relato estremecedor que, por desgraza, pode ter máis de realidade que de ficción. Erradicar esta lacra do acoso escolar é tarefa de todos, dos profesores, das profesoras, dos pais, das nais, das institucións, pero sobre todo de vós. De vós porque bebedes da fonte da xuventude. De vós que respirades aires preñados de ilusión. De vós, eternos portadores de arrecendo de futuro. De vós, de ninguén máis que de vós, depende a existencia dun mundo máis xusto e mellor.